Estábamos falando de que Aurora casouse 2 veces e Dolores non se casou ninguna. Ninguna, porque xa te estou dicindo, o casar vai na fortuna. Unhas casan 2 veces, outras non casan ningún. Claro. Estas mulleres teñenvos unha copla para cada cousa. Vamos a falar dos homes. A ver, a quen lle sale unha? Moito miras cara a min, sei que me queres comer. Nin sombroa, nin molete, nin viño para beber. Se queres que te escribe, mándame papel de Cádiz, o tinteiro de Madrid e a pluma de Buenos Aires. Tu miras cara a min, moito me choscas o ollo. Son criada de servicio, non pode atender a todo. Claro. Tiña un cabeciño feito que leva medio forrado. No outro que queda libre, van os ratos co rabo reviritado. O amor que ha de ser meu, ha de beixar da montaña, ha de ter cadeia de ouro na cabeceira da cama. O amor que ha de ser meu, ha de ter o cu de pau, a barriga de manteiga, as pernas de bacalao. E decíades entre vós que antes os mozos de alguna maneira moceaban así. Claro, era unha maneira de ligar, que decimos agora. E ainda lle chamaban máis ben perrefeos. Perrefeaban, chamabanlle perrefeos. Era exigido. Aí baixarme ao prado e xuntábamos a cada 3 ou 4 e cantábamos ali hasta 9 da noite e depois pillábamos a ervinha e íamos para casa. E ceábamos e saíamos a cama. Ao mellor, cando se arrancaba o liño, porque se sementaba liño, na nosa casa sementaba-se liño, temos moitas roupas de liño, colches, sábanas, sempre se buscaban mulleres e venche a axudar a ti, e veñan e ves para a outra, mamá fiaba. E claro, cando se xuntaban para fiar ou cando se xuntaban para tecer... O día de arrancar o liño, había ese arrojo de personas, ten vido a nosa sala, pronto, se fiar, ainda tiña moitas voltas. Un acordeonista. Cando vos xuntabades, a veces facíades festa, maiores. Sí, E pagábase o acordeonista? O acordeonista. E quen lle pagaba o acordeonista da casa? Despois pagábase porque lle cobraban, así, as que viñan se cara de fora do lugar, canto era, para entrar para dentro. Cobrabas de entrada? Está. Estaba todo pensado. Ai, a mí tamén me gusta que... Vou vos contar unha cousa que vos sabedes de rir. Un gaiteiro moi gracioso un día no mes de abril. El chamábase Cristobo e a muller Micaela. Tocaba nas romerías fuliadas e nas festas. Ganaba moito diñeiro tocando a súa gaitiña. Mozos, rapaces e vellos rabeaban por oíla. Cristobo na fuliada tomou demais unha pinga e vendía a súa gaita sin saber o que facía. Ao chegar a noite a casa borracho como un pelexo, onde botaches a gaita, Cristobo, que eu non xa vexo. A gaita Micaeliña vendina na fuliada, que de tan acabediña de vella xa non tocaba. Valgentos demos Cristobo sin vergonza por calleiro, bárrete de xunta a min que eu sin gaita non te quero. Marchou Cristobo da casa coa cabeza beixada, dicindo pobre de min para que eu vendería a gaita. Pro outro día siguiente comprou outra nova gaita, entrou pola porta dentro tocando unha ribeirana. Miña amiga Micaela, podes estar contentiña, xa trae outra nova gaita moito millor ca que tiña. Micaela de contenta botoulle as mans ao punteiro e dixo bailando só a tiruliro meu gaiteiro. Agora, mozas solteiras, fiavos no meu consello, pásalle revista aos mozos a ver se ten instrumento. Mira que picantonas eran estas mozas. Moi bonita, Un dos personaxes fundamentais do recordo e da riqueza cultural deste lugar foi o cura Saturnino Cuíñas Lois, que por algo é fillo predilecto do Concello de Cabana de Bergantiños. Morreu no 78, pero en case 50 anos tocou e recolleu todo tipo de pezas como folclorista deste lugar. Recolleu alalás, pandeiradas, foliadas, cantos de canteiro e un longo etcétera. Ata compuxo o himno de San Fins do Castro, onde tamén fixo célebre todos os primeiros de agosto a romería de San Fins. Nela podemos ver o explosivo santo de pólvora ou hipercoñecido berro seco. Vendo seu legado, non nos extraña nada que fose un cura tan querido.
Todo, arriba. Baixalo por aí. Todo, ahora, arriba. O berro seco, pois, non sabe moi ben as súas orixes, el non deixaba moi claro a que respondía o tema do berro seco. Dice que seguramente tiña relación co berro que botaban os canteiros a hora de levantar as grandes pedras todos a unha, non? Era un cura gaiteiro, era un cura que, bueno, destaca porque el dominaba moitos instrumentos, dominaba a gaita, dominaba a pandeireta, o bombo, o armonio. Nos os San Fins do Castro que lle das aos teus romeiros, agua da túa fontiña, sombra dos teus bidoeiros. Pois así é como comeza o famoso himno a San Fins de Saturnino Cuíñas. Din Pablo e Olga que nas recolleitas era raro o informante que non sacaba na conversa algunha lembranza de Saturnino. Unha desas persoas é Sara, que aínda recorda como eran aquelas comidas de campo de hai anos nas que se xuntaba toda a familia despois da misa na romería de San Fins. Eu, cando nacín, tiña 7 semanas e xa me levaron a San Fins. E nunca se perdía, era unha tradición. As familias todas, meu avó tiña 6 fillos, e ben, os fillos todos é unha merenda grande. Pero o que máis poño de perde a aquelas merendas típicas. Despois se vía as gaitas a todas as nosas abuelas, as nais, a bailar todos aí no paseo. Bueno, era unha festa que aquilo era unha pasada. Pois non hai tanto que para ir ben vestidos á romería había que saber facer bons traxes de liño. Prestade atención porque esta noite Sara vai nos dar un curso concentrado para aprender a facer traxes de liño ao xeito tradicional. Tomade nota. Primeiro hai que secar a planta, logo rípase e lávase no río, despois mállase e colócase en estrijas, mázase no gramelo e cando lle cae a aresta pásase polo trascón. Logo de cocer a mea con borralla quedan manelos e xa poderíamos enfiala si antes a temos medida na urdimbre, claro. Que? Apuntastes? Se está tirado facer un traxe. O traxe, que de feita a tela. Despois hai que facer o traxe. Eu neses cosío moitas horas de noite. Moitas. Fía de noite e de día, fía e non fíes cartos, non fíes os homes que son moi lagartos. Fía e non fíes cartos, non fíes os homes que son moi lagartos. Esta noite hai unha fía, tamén hai unha espadela. Esta noite hai unha fía, tamén hai unha espadela. Miña nai quenta mo caldo hai, que eu tamén quero ir a ela. Miña nai quenta mo caldo hai, eu tamén quero ir a ela. Fiandeira estira coa roca, tecelanas deixa otear. Vinde todos os mozos e mozas, vinde todos cantar a bailar. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. La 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 la. Acabouse a fiada que me rompiu o fío. A Sara rompeu o fío e acabouse a peza. Pero como este terra de artistas entra en acción seu irmán José, cun poema que aprendeu de Labarta Pose. Xa vos digo que en Cabana é imposible aburrirse. Nas mañanciñas de verán e de inverno, cando indo os galos ando poeiro, visto as cirolas e o calzón vello, poño os zocos de pau de freixo e calo a monteira de panonel. E así que o gando mantido deixo, co sacho longo e o corpo cheo, por certo, vou-me correndo cara a unha proveleira que teño. E ali o relente sin comprimento, sacha que sacha, baixo no tempo. Chegada a tarde, volvo do leiro. Se pasando polo rueiro me ladran os cans, ás veces sinto que o vice de ben alleo e digo pos meus adentros: Xesús, que fora cando pelleiro. É como vos dito, se vos consellos, irei camiñinho do cementerio, donde o meu corpo, fraco e desfeito, dirán os vermes para seus adentros: Xesús, isto non serve nin para comelo. Ei, valha-te xungras, ei, carrabeu, nai mellor vida cada de lebreu.